Eu son Tamara Campos e son a coordinadora da Escola Municipal de Teatro. Pois comezamos tendo un grupo nada máis, onde había menos de 15 nenos, eu creo que 12, e agora xa temos unha chea de xente. Agora xa temos grupos de pequenos, de medianos, de adolescentes e incluso este ano comezamos co grupo de adultos. Temos mozos e mozas dende os 20 anos, pero tamén adultos ata os 80. Son un grupo moi variado. O que pretendemos é que os nenos xoguen, que nin se dean conta de que están actuando e que xoguen o xogo do teatro. Un dos aspectos claves cos que traballamos é a improvisación. Eles inventan unha situación, uns personaxes, uns conflictos, incluso diríxense uns aos outros e así, entre todos, fan as escenas. O imprescindible non é formar uns actores extraordinarios, sino axudar a formar persoas, axudar a que eses nenos teñan pois unhas ferramentas que lle valgan durante toda a súa vida. Non teñen un texto chapado, non. Entre todos, crear unha dramaturxia e un espectáculo que cada día vai evolucionando. Este ano, pois tocounos traballar con 4 pintoras, todas mulleres. E todo isto vai a estar reflexado na obra. Non facemos actores ou actrices, facemos nenos e nenas e adultos máis seguros de si mesmos, que sexan capaces de expresarse, que sexan capaces de decir o que pensen, que estén máis formados e que así sexan máis libres para poder decidir nas súas vidas. É precioso ver como de unha historia moi pequena, de un fío condutor, eles consiguen crear algo impresionante. Iso que ti queiras, o que nunca pensaches que poderías chegar a ser, podes selo a través do teatro.